Que tal? Moi boa noite, un saúdo xe martes 14 de xullo, como cada noite comparecemos na televisión local, nas vosas pantallas, para darvos conta da actualidade local. Hoxe toca empezar falando das obras no Colexio Santa María, unhas obras moi necesarias, moi demandadas e moi agardadas. O que pasa é que saltou moito bruído ao redor porque ali había unha serie de atraccións que chegou a decirse que non estarían, o Concello ofreceu alternativas, os feirantes pedían outras, logo dunha negociación para buscar unha nova ubicación, finalmente todas as atraccións que veñen habitualmente as festas van a estar este ano. Aquelas que estaban no patio do Colexio Santa María estarán na rotonda do Rodo Campo en fronte aproximadamente ao establecemento dos 7 Camiños, por facernos unha ubicación clara. Así que do que falamos nós é do importante desas obras no Colexio Santa María. As necesarias obras de reparación da cuberta do Colexio de Santa María finalmente arrincaban na xornada de onte. Uns traballos que coinciden de pleno coa celebración das festas en honra a Virxe do Carme e que non están exentos de polémica, xa que as atraccións mecánicas que se instalaban nestas datas no patio do centro educativo terán que ser reubicadas por motivos de seguridade. Como consecuencia, o Concello tivo que modificar os plans orixinais e reubicar contra reloxo varias das atraccións mecánicas que se instalaban neste espazo, buscando novos emprazamentos. Unha situación a que tamén quixeron responder dende a Xunta Directiva da AMPA do Centro ante as críticas e opinións verquidas nas redes sociais nestes últimos días. Dende a AMPA de Santa María apuntan a que estas obras son unha necesidade tras anos reclamando á Xunta de Galicia que se amañen as goteiras, filtracións e outros problemas que afectaban o día a día do centro educativo. Con respecto á actuación, vai substituir a coberta dos dous edificios, unha obra complexa que require tempo, planificación, que non pode executarse coa presenza do alumnado promovida pola Xunta de Galicia, licitada e xa axudicada, e cun prazo de execución moi xusto para que o 9 de setembro, co inicio do novo curso, os traballos estén rematados. Segundo recollen un comunicado a Asociación de Pais e Nais do Centro, a decisión de poñer en marcha esta semana as obras non depende do colexio, da AMPA ou do Goberno Municipal. É unha causa de forza maior e non é posible volver a retrasar estes traballos. En relación a este asunto, o Concello traballou para buscar o mellor emprazamento posible para as atraccións dentro das circunstancias existentes, intentando compatibilizar a celebración das festas co inicio da obra e que coñeceron con moi pouca marxe de actuación. Finalmente, a Xunta Directiva da AMPA de Santa María solicitou a comprensión da veciñanza, xa que aseguran que, male respetar profundamente as festas do Carme e o traballo dos feirantes e que desfrutan delas como calquera veciño ou veciño, a situación deuse a coñecer con moi pouco tempo de marxe e non é posible asumir máis atrasos para garantir que o 9 de setembro os e as estudantes de Santa María poidan iniciar o curso nun centro educativo seguro e nas mellores condicións posibles. Sei que cada día vos digo mesmo que estamos imbuídos no ambiente de festas, pero que así é, además que se ir á rúa se velo, ademais hoxe mesmo comezaba tamén a colocarse o alumeado, cada vez temos máis ambiente de festa, pero o arranque oficial vai ser o venres co pregón e vai estar moi vencellado a un dos sinais de identidade, sen dúbida, do noso pobo, da nosa vila, o deporte. As festas do Carme afrontan a súa gran fin de semana e, como sempre, coas súas mellores galas, porque este ano o pistoletazo oficial de saída deste festexo, o clásico pregón, vai contar cun marcado acento épico e deportivo. Así o venres, a Praza do Concello vaise converter no epicentro da emoción local coa lectura dun pregón coral que nesta edición terá como protagonistas os nosos embaixadores máis internacionais, os e as deportistas das Pontes. O Concello quere así recoñecer o gran esforzo, a constancia e o talento de varias xeracións de ouro que elevan o nome das Pontes ao máis alto dos podiums, non só galegos ou nacionais, senón tamén internacionais. Dende disciplinas tan diversas como o rugby, o piragüismo, o fútbol sala, o pádel, o atletismo ou a ximnasia, varios atletas da nosa vila van ser os encargados de inaugurar as nosas festas ou ser exemplo deses grandes valores dun concello que respira deporte en cada recuncho. Como é habitual, será o alcalde Valentín González Formoso o encargado de abrir o acto oficial e que contará coa presenza de 9 deportistas locais, como Antonio Polo ou Adair Legaspi, que serán os encargados de dirixirse aos seus veciños e veciñas e os que sumarán a comitiva de altura con Esteban Díaz ou Paula Fornos, entre outros, e que saben o que competir ao máis alto nivel. De seguro que moitos van ser os veciños e veciñas que van a arroupar os nosos campións e campionas nun inicio de festa que promete ser inesquecible. A convocatoria está marcada para as 8:30 da tarde, con entrada libre, como é habitual, e se a chuvia decide facer acto de presenza, está previsto que o evento se traslade ata o Auditorio Municipal a Lobí. Onte, primeiro día das actividades esta semana para os nenos e as nenas no parque. Hai dúas modalidades, o libro no parque e o parque activo. O fomento da lectura e o fomento do eido lúdico a través do ocio e do espectáculo.
As festas do Carme sumaron onte dous dos seus clásicos para o público infantil e que ata este mesmo xoves, nos xardíns do campo da feira, volverase contar cos seus libros no parque e Parque Activo. Dúas actividades impulsadas pola Biblioteca Ribera Rouco dirixidas a dinamizar este espazo natural e tamén a facer desfrutar da literatura, da música, da maxia ou do teatro o público máis pequeno. As dúas propostas están a transformar estes días o pulmón verde do centro urbano nun lugar de encontro de familias e amantes da lectura e xa dende a primeira hora da mañá, coa caseta dos libros no parque en a que podemos atopar dende os xornais do día para os adultos ata libros e revistas para os máis novos, debuxos de diferentes temáticas para colorear e incluso xogos de mesa. Un xeito de achegar a literatura ao aire libre é que tanto pequenos como adultas desfruten baixo os castiñeiros do Parque da Feira tanto da mañá como da tarde. Ás veces teño soños que son moi excitados e vexo animais que van por todos lados. Oe, oe, no todos menos caben animais grandes e pequenos. E veñen tras pirañas con cara ameazante, seus dentes afiados ben poden destrozarte. Pero a marxe de ler unha boa historia ou pintar as súas personaxes favoritas, xa cada tarde dende onte, Libros no Parque forma un tándem perfecto con Parque Activo, unha serie de actuacións infantís e que onte inauguraba a Orquesta Fantasma da man da súa última montaxe, A Voar, a historia da pequena Xoana que afrontará unha longa viaxe na que aprenderá a confiar en si mesma e a ser libre. Vai baixiño, moi baixiño, case reto do camiño, agachamos o corpo e ora vai. Vai baixiño, moi baixiño, case reto do camiño, vai baixiño, moi baixiño, case reto do camiño, la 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 la, la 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 la, vai la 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 la, la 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 la. Arriba vai, ben vai, o avión polo ar, vai ben vai, o avión a voar, eu non sei como irá, eu non sei como irá. Que ensayamos por resto, sí, e como vai? Cunha roda vai pinchada e outra chimpos dis que vai. A pata cosa de toda a vida. Os que estades sentados, se cando esteades a facer o baile da pata cosa vedes que vos cansades, vos podedes cambiar de perna. Vamos a ver. Unha roda vai pinchada e outra chimpos dis que vai. Unha roda vai pinchada e outra chimpos dis que vai. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. O avión polo ar, vai ben vai, o avión a voar, eu non sei como irá, eu non sei como irá. Xa hoxe Parque Activo contaba cos trucos e xogos do Mago Paco e para mañá, ás 6:30, chega todo un clásico, o grupo de teatro Gazafellos con Xerezade, Aladino e os tres beduínos. Nun principio, todas as actuacións serán nos xardíns municipais, aínda que se o tempo non acompaña, está previsto que se realicen no Salón de Actos da Casa do Peso. Iso sí, os libros no parque estarán abertos ata o xoves, de 11:30 a 2 e de 5:30 a 8:30 da tarde, con sorteo de agasallos cada día entre os nenos e nenas participantes. E tamén continúan as noites do Carme que de momento non estiveron no Carme porque por mor do mal tempo ou do medo a ese mal tempo foron sotelando ata o auditorio municipal. De momento parece que as cousas é igual por precaución, en que onte, por exemplo, o tempo se prestou, pero ao final a xente acudiu exactamente igual ao auditorio a ver un auténtico espectáculo de panderiteiras. O Festival Noites do Carme plantoulle cara a unha xornada máis e xa van 3 as malas predicións meteorolóxicas. Maila que a previsión inicial ubicaba estes directos ao aire libre na Praza da América, novamente houbo que trasladar a actuación de onte ao escenario do Auditorio Municipal a Lobi para evitar sorpresas en forma de chuvia. Un cambio de ubicación que non restou ningún ápice de calor e entusiasmo ao público que se volvía a deixar levar polo folclore do país. E que tras a carandaina, onte eran as integrantes da Escola Municipal de Pandeiretas as grandes protagonistas da xornada. Así sobre as táboas da Lobi,
fóronse sucedendo os diferentes grupos da escola que dirixe Belén Mato e que ofreceron un repertorio dinámico que serviu como escaparate do talento que temos na nosa vila. O programa da xornada estivo composto por unha coidada selección de pezas tradicionais e populares e onde propostas tan emblemáticas do cancioneiro galego como o vals ou o pasodobre de Combarro ou a Muiñeira de Sabañáns conviviron con temas como Cuba. Pero non só tivemos a oportunidade de desfrutar do son das ferreñas ou das voces destas artistas, xa que a xornada tamén estivo marcada pola variedade de instrumentos sobre o escenario. As agrupacións fixeron soar con moita mestría elementos tan identitarios como as cunchas ou o pandeiro e contaron ademais cun cuarteto de gaitas que axudou a redondear o espectáculo. Terceira xornada dunhas noites do Carme que segue a consolidarse o tempo que reafirma o seu compromiso coa posta en valor do folclore e do gran traballo das escolas municipais de música tradicional, un festival que nestes momentos continúa damando sons da rondalla Vila das Pontes que repasaremos nos espazos informativos de mañá. Xa tamén para mañá teremos a segunda edición do Festival de Acordeóns Vila das Pontes, dende as 8:30, e iso sí, o que finalmente non se vai celebrar será o espectáculo de baile moderno e danza clásica que ia ter lugar os xoves ante a ausencia de moitos dos alumnos da escola, e isto fará imposible adaptar as coreografías en tan pouco tempo. Nova exposición As Pontes inaugurábase onte, ademais dun vello coñecido, Luís Torrente, desta vez aposta pola música, aposta polas grandes figuras e os grandes ritmos da música destes dous últimos séculos. A Casa do Peso dende onte un templo dedicado á nostalgia, ao ritmo e aos grandes nomes do rock, do R&B e do jazz de todos os tempos, e que coincidindo coa celebración do Día Mundial do Rock, onte abría as súas portas á música e o mellor, a nova exposición do pontés Luís Torrente.
A mostra, que fusiona diferentes técnicas como a acuarela, as ceras, os rotuladores e a tinta, conta con 60 debuxos en pequeno formato e que queren encaiolar tanto os amantes da arte como os melómanos mediante unha viaxe visual polos xéneros e figuras que marcaron a banda sonora de varias xeracións. De feito, podemos topar diferentes seccións temáticas, dende as vacas sagradas, como ser Elton John, Pink Floyd, os Rolling Stones ou Jimi Hendrix, ata un espazo dedicado ao jazz, con nomes como de Miles Davis, Lester Young ou Charlie Parker. As grandes voces femininas tamén teñen o seu propio lugar con retratos de grandes iconas como a Tina Turner, PJ Harvey, Janis Joplin, Aretha Franklin ou Patti Smith e, por suposto, o rock e o pop españois contan coa súa esenza grazas a grupos como Radio Futura, Los Ilegales ou ese ritmo cañí de Las Grecas. Unha dose de nostalgia que tamén garda moitos recordos cun panel no que se recollen entradas orixinais de concertos de Manu Chao, Guns N' Roses, Bob Dylan, Iron Maiden, Los Suaves ou Black Crowes, un detalle que convida aos visitantes tamén a facer memoria daqueles grandes concertos en directo da Tono. En algún lugar de un gran país olvidaron construir un hogar donde no queme el sol y al nacer no haya que morir. Y en la sombra mueren genios sin saber de su magia concedida sin pedirlo mucho tiempo antes de nada. A música é o mellor poderá visitarse ata o vindeiro día 31 nos corredores da Casa do Peso de xeito totalmente gratuito. Unha cita imprescindible neste mes para revivir a historia da música a traverso da mirada colorida e vibrante del Luis Torrente. Esta pasada fin de semana tivemos un fin do curso do Catre un pouco especial porque están de aniversario eses 30 anos que cumpre a compañía que os celebraban como mellor saben, traballando e ofrecéndonos o seu traballo. O Alobi vestíase o venres de gala para albergar o agardado festival de fin de curso da Escola Teatro de O Catre. A cita non foi unha máis no calendario, xa que ademais de dar conta do talento do traballo dos actores e actrices de todas as idades que dirixe Agustín Bolaños, a velada tamén serviu para celebrar as 3 décadas de vida desta compañía de teatro amador que nacía da man da Asociación Cultural Alende en 1996. Cun patio de butacas totalmente entregado, o festival acolleu diferentes propostas escénicas do máis variopintas en as que se combinou o humor e a crítica social. A xornada inaugurábase coa sección dos máis pequenos, cun particular espazo informativo no que se mesturaron as novas locais e o humor absurdo en o que o público non parou de rir. A Lourenzo non lle gusta que interrompamos os días. ¡Ja! Tes razón. Seguro que ten ciúmes de ti. Antón, estamos no medio dunha crise mundial. Comunícanos desde a central que o goberno está a piques de tomar unha batería de medidas para poder afrontar esta extraña situación. Conectamos co Pazo Presidencial. E non teño ciúmes a pesar de Maicarme. Señores e señores, nesta comparecencia o presidente do goberno dará conta dos acordos alcanzados para afrontar esta crisis mundial. Moi boa tarde. Na reunión de urxencia do goberno e ante a grave situación que está acontecendo no mundo, para explicar os seguintes aspectos. Primeiro, todos os países ricos perdoamos as débedas aos países pobres e abrimos as fronteras. Ois, nós non dixemos isto, todo o contrario. Pero eu escribí no ordenador todo o que dixeron, comprimí no de peces. Ben, é un pequeno. Sigamos. Segundo, comprometemos a axudar de verdade a países con problemas e non de intereses. Pouco despois chegaban á proposta máis xestual, ambientada nunha particular biblioteca en a que os actores e actrices foron quen de atrapar ao público con moi poucas palabras.
Tamén houbo tempo para sacar do caixo das lembranzas todo un clásico do Catre, O Medo Meu. Unha proposta tamén xestual, pero que neste caso se adaptou á nova realidade e a novas problemáticas que podemos vivir no noso día a día. Nederland gaat in de halve finale komen. Ik heb opeens een gevoel dat we in de halve finale gaan komen. Met de bal bezit van Frank de Boer. Frank de Boer speelt de bal. Heel goed naar Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. O broche de ouro chegaba coa música. O baile é unha gran festa con canción en directo incluída e dedicada ás mulleres, en a que participaron todos e todas os integrantes da escola. Pero as túas ribeiras que me fan lembrar os teus sonhos tristes que me fan chorar. Un canto a Galicia, terra do meu pai. Un canto a Galicia, miña terra nai. Teño miña teño saudade, porque estou longe. Teño morriña, teño saudade, porque estou longe destes teus lares, destes teus lares, destes teus lares. Teño morriña, teño saudade, teño morriña, teño saudade, vamos! Porque estou longe destes teus lares, destes teus lares, destes teus lares. Teño morriña, teño saudade. Un canto a Galicia, o meu pai. Un canto a Galicia, miña terra nai. Un canto a Galicia, terra do meu pai. Un canto a Galicia, miña terra nai. Para redondear unha noite perfecta tocaba cantar o cumpleanos feliz por eses 30 anos de O Catre e que non se celebrou cun pastel, pero sí dun xeito do máis doce, con golosinas, pechando unha xornada redonda onde o teatro volvía a dar mostra do seu poder para unir xeracións. Campeonato continental de barco dragón. O Dragon Boat, unha disciplina moi practicada nas Pontes polo Folixa, con rapazas con moita calidade, que dúas delas foron chamadas á selección española para estar nesa proba na capital bávara, en Múnich.
As remeiras pontesas Tania Casares e Elena Corrales do Náutico Folixa non puideron desexar mellor balanzo na súa primeira participación coa selección española de Barco Dragón, cun terceiro e cuarto posto respectivamente no Campeonato Europeo desta disciplina que vende a disputarse na cidade alemana de Múnich. Tania Casares formou parte do equipo nacional na categoría BCP, destinada a supervivintes de cancro, e que se fixo co bronce na distancia dun kilómetro. Pola súa parte, Elena Corrales, que formou parte do equipo senior feminino A, lograba un gran cuarto lugar na distancia de 2000 metros. Ata aquí chegamos por hoxe, por este martes, mañá mércores, mañá volvemos, mañá temos unha cita, como sempre, na televisión local. Grazas, de cá mañá, boa noite e bo descanso.